Boas noites, picheleiros e picheleiras. Por favor, chicos, pide para aquí. Boas noites, picheleiros, picheleiras, benvidos, galegos e galegas, benvidos á Festa Grande de Galicia. Hoxe comezan as festas do Apóstolo 2018. A todos os que non sodes galegos, tamén benvidos. É unha cidade máxica que sempre se caracterizou por acollervos nun familiar e cálido abrazo. Grazas por compartir con nós estes momentos de festa. Como picheleira de pura cepa que son, os que me coñecedes o sabedes, os que non, tédelo claro agora, emocióname moito estar aquí esta noite. Grazas ao Concello e a todos os santiagueses por este privilexio. Hoxe é unha das noites máis especiais e emocionantes da miña vida. Estou moi orgullosa de terme trado nesta cidade. Son veciña do Eixo, parroquia de Santa Lucía, e vivín a miña infancia e a miña adolescencia entre o campo e a cidade. Sentir a terra nos meus pés, o cheiro da terra mollada, marcou o meu ser dende pequena e, polo tanto, tamén o meu arraigo. Santiago é a miña esencia, como persoa, como muller e como actriz. Levo xa 11 anos fora do meu lar e a morriña, amigos, a morriña existe, a morriña para min é algo moi tanxible. Boto en falta moitísimas cousas. Boto en falta a néboa dos días de inverno que se mistura coa pedra e coas luces alaranxadas da cidade. Non sei se algunha vez reparastes neso. A boa comida, por suposto. En Madrid non se come ben. Boto en falta tamén os días de sol primaverais, onde as terrazas saen á rúa e a música emerxe en cada rincón da cidade. E todos nós saímos emocionados á rúa vendo un raíño de sol a disfrutar desa luz e dese cambio de estación. Son o que son gracias á esencia e á vitalidade desta cidade, deste lugar, que me abriu os ollos, a mente e o espírito coa enriquecedora vida cultural que asomaba sen esforzo por todos os seus poros. Dende festivais como En Pé de Pedra, Cine Europa ou Cortocircuito, ata a Sala NASA, a Sala Galán ou o Teatro Principal ou o Salón Teatro, que me deron estes últimos a oportunidade de dar os meus primeiros pasos como creadora, e tiñades que ver como. Ou igual que fortaleceron a miña personalidade artística pola diversidade de códigos e propostas escénicas. Tiven moita sorte porque xa filmei 2 películas entre estas pedras, entre estes parques. 2 películas como son Sol e Luna, que é unha coproducción española e dominicana, sobre todo galega e dominicana, que estará a punto de saír, xa vos avisarei. E, dende logo, eu penso que hai poucos lugares no mundo tan auténticos e tan cinematográficos como este. De feito, todos os nosos directores, actores, técnicos, guionistas, artistas plásticos, músicos, desexamos que Santiago sexa o noso núcleo vital, unha cidade máxica, que invita aos creadores a vivir nela e, sen esforzo, aliméntanos coa súa pureza única. Teño a sorte de que esta noite me acompañan os meus sobriños, Artai, Marco e Mario. 3 nenos que, como os vosos fillos, son o futuro deste país. Sigamos apostando por unha educación na igualdade, na diversidade cultural, na aceptación do outro e no amor pola terra. Son valores que para min foron imprescindibles, que me axudaron a percorrer o meu camiño. Entender e defender o que son fixo que puidera amar e comprender outras culturas, a aceptar e a ser aceptada por outros. En moitos personaxes baseime na esencia da miña nai e das mulleres galegas. Este xermen guerreiro de loita levámolas todas as galegas dentro. Dende aquí,
gustaríame facer un homenaxe a todas esas nais, a todas estas mulleres, heroínas, que dende o anonimato dunha casa levaron soas e en silencio, levantaron familias, xueces, médicos, os seus fillos, e conseguiron darnos un futuro que é agora o presente de Galicia e do noso país. Creo que non vou decir nada máis, salvo que estou moi orgullosa de ser picheleira, de ser galega, levo alá onde vou. O meu traballo deu-me o privilexio de estar en moitos países do mundo e alá onde vou falo de Santiago, falo de Galicia. De verdad que medrar aquí é algo moi difícil e moi bonito. Temos moita sorte. Así que creo que comezan xa as festas do Apóstolo 2018.